de nada, queremos agradecer en nome da organización e, bueno, especialmente do Consello de Redacción da revista, porque se nos brindara a oportunidade este oco, pois para facer así unha mención explícita aquí a presentar a revista de Educación, e, a dixo que se merecita, convidarlos a, se consideran oportunos, a suscribirse a mesma, non? Como eu creo que todos já saben, é unha revista que está pensada fundamentalmente para os e as ensinantes de Galicia e de Portugal, e neste sentido tamén quero aproveitar a oportunidade para convidarlos a que nos acheguen tamén as súas experiencias e os seus traballos. Algúns deles xa tive a oportunidade de escutarlos aquí e entrarei en contacto con algúns especificamente dado o interés que nos pode suscitar para algunhas das seccións da revista. Hai que dicir que a revista presenta unha diversidade de seccións vinculada con experiencias educativas, a temática da lingua, o mundo rural, as tecnologías, un panorama que dá un pouco unha revisión das experiencias, traballos que se están facendo, etc. Pero hai unha moi especial que é, por suposto, o tema do monográfico. Entón, no Consello de Redacción da revista, pois considerouse oportuno xa hai casi 2 anos, oportuno e por que non abordar un monográfico específico sobre a cuestión da poesía, ou, mellor dito, de outra maneira, traer a mensaxe a través da revista de Educación, ensinar, pero non a poesía. E así dicindo en 4 líneas nada máis, e casi trasladaría a voz de quen realmente coordinou o número, que foi o profesor Miguel Vázquez Freire, profesor do ensino secundario, filósofo, especialista en diferentes ámbitos do mundo da educación e, además, escritor no ámbito da literatura infantil e juvenil, e que é mellor tamén el para poder coordinar tamén este número. E, además, acompañado tamén dunha poeta, escritora, recoñecida no noso país, e que, además, nos gustaría que pudera estar aquí con nós, pois traendo, ela encanta e, además, vai magníficamente a recitar, e gustaría que pudera estar aquí, pero non é posible por temas tamén de axente, que está noutro recital na Galicia, que é, estou a falar de Rosalía Fernández Rial. Bueno, e trasladando tamén un pouco a voz del porqué, 2 líneas ou 3, este monográfico na revista. Mirad, nós considerábamos que era importante estimular a recuperación do alento pola poesía, e nós necesitábamos máis que nunca levar a poesía á escola, e romper tamén con esa idea quizás tradicional e asociada de que falar de poesía, falar de memorización da poesía. Non, nós queremos transmitir unha mensaxe moito máis algo desa idea que, entre aspas, diríamos, tradicional de poesía e memorización. E tamén queríamos aproveitar coa revista, falando de poesía, queríamos transmitir a forza da poesía, levala ao profesorado. Por qué? E xa remato, como eles mesmamente din, para poder transmitir a paixón pola poesía aos nenos e as nenas, pois temos que transmitir tamén a paixón ao profesorado por sentila e por facela vivir, porque a quen lle gusta a poesía tamén lle vai gustar transmitir a poesía. E entonces, por eso, de alguma maneira, este foi o sentido do monográfico. Xa estamos desexando ir o almorzo da verdadeira protagonista, e agradecemos a Isabel, experta na temática, pois que nos afonde un pouco no sentido deste monográfico.